Este é Carballeiro de Rei. Antiguamente aquí hai fincas aí que se viña co ganado para aí. E aquí á dereita, pode dicir máis, aquí á dereita é Ventosa, aí a 70 metros, a Chan das Pipas, que é onde divide a zona de Forzáns con Cariquel. A feira de Forzáns, ainda ven hoxe nos almanaques de bolsillo deses pequeniños, E facían a feira e a festa. Os animales eran detrás do grupo escolar alá, puñas alá, aí polo medio había dúas fileiras de banquetas para poñer o pescado, non había o pozo ainda aquí, Estas casas todas prácticamente vivían da feira, viñan de todas partes, de Fornelos, de Gaxate, de Puente Caldelas, que non había nada. As galiñas vivían soltas, todas. Sí, todas por a feira adiante, chamaba a atención cando viña de Lisboa. Todas soltas. Todas por aquí, as galiñas, sí. A casa, esta da outra. Naquela, miña abuela a feira, era a que gobernaba a casa. Na miña época xa só había unha vez por ano que era polos de difuntos, agora, máis ou menos. No, a feira dos cerdos. A feira dos cerdos, sí. Despois de que acabara a outra feira, había só un zoológico aí, que era a festa, era unha maravilla, ali, Sí. Viñan moitos motos. Aí era unha maravilla, o zoológico era unha maravilla, era... Este torreiro non era así, este torreiro viña por arriba unha tira, viña hasta aquí ao cruceiro, máis ou menos. A festa facíase aí no camiño, porque esta parte de aquí estaba aberta, esta parte de aquí estaba cerrada, que era a finca de Ana Camiña. E este torreiro estaba cheo de chiringuitos, o cachapanda, que facía o pulpo, que se metían con el, aquele defunto Eliseo aquí onde está o chiringuito este, había moito o tiro pichón, as barcas. Pero bueno, nós sempre bailábamos, podendo ser que se nos viñan chamar a bailar os de Forzáns, claro. Se non íbamos bailar cos que viñeran. Esa cruz aquí é onde antiguamente viñan os cadáveres de Cariquel e paraban, tiñan aquí unha parada para dar descanso e rezarlle seguramente algo ao difunto. As matanzas eran moi bonitas porque mataba todo Dios. Todo, se é grande, se é pequeno, todo Dios mataba un porquinho ou dous. Por un ferrado de gran pagaban unha lata desas de kilo, desas latas de maíz, daban a mastura non se cobraba, pero os da miña casa cobraban unha lata. Antiguamente os montes eran todos libres, podías ir cazar onde quixeras. Había o cuello, a perdiz, entraba a galiñola, ou sea, como lle chaman agora, a becada, e había a codorniz. E viña canitró en cabalo. A cabalo. Porque os pobres non tiñan diñeiro e non iban aos médicos porque non tiñan para recetas. E deixábanse morrer. E os médicos estaban ás portas dos consultorios a esperar que foran os pacientes, se non sabía. E era así, non había con quilo. E ver as festas aquí estupendamente ben. Os rapaces bailaban hacia aquela esquina dali e a xente maior toda por aquí adiante. Cando queríamos escondernos algún para fazer algunha travesura, metíamonos polo medio da xente, camuflábamos.